o que intenta é xuntar sensibilidades diferentes. Aquí non hai un uniformismo ideolóxico, xa de entrada. O único que nos uniforma, en cualquier caso, é o método, é a forma de traballar, participativa, transparente. E despois, centros planteamentos básicos pois, que teñen que ver con xustiza social, ¿no?, e democracia participativa. Pois eu, como le dicía Piñeiro, como persoa, o que considero como prioridade é deixar de entender o Concello como un ente externo ao resto da cidadanía, ¿no? Que se empece a... que cada persoa do Concello de Ourense poda incluir na súa propia vida os temas do Concello. Que os problemas do Concello sexan os seus propios problemas. Entón, si todos entendemos o Concello como a nosa casa, pois entón todas estamos traballando por un Ourense mellor. Eso sí que sería prioritario